Bueno, míster, unha valoración general del partido, por fin. Bueno, pues creo que un partido moi disputado, no que por fases creo que nos estamos mellor, sobre todo no tramo inicial. Na primeira parte, creo que esos primeiros 20 minutos nos fomos capaces de roubar alto, de darle ritmo ao partido, de superarlos por fora en alguna situación con Sola, con Coque, un pouco o que nos pretendíamos. A partir de aí creo que o partido se foi igualando ante un rival moi ben organizado, que creo que se adaptou moi ben ao campo. Sabíamos que tiña futbolistas para fazer un partido aquí moi serio, máis ou menos sabíamos que o partido iba a ser así, lle damos valor a moitas cousas que fixemos no equipo, creo que a nivel de gestión de balón, de vigilancias, quizá no xogo directo en algunha situación na que eles nos atraían, pues, nos costou defender algunha situación sobre todo co seu xogador número 9 que Guerrero, que é un xogador que, bueno, nese xogo de costas é máis determinante. E, bueno, creo que as ocasións máis claras do partido foron probablemente as nosas, a de Isma na primeira parte que para Adrián Torre e unha de Marro aí que ten no man a man con Adrián Torre aí, bueno, pues, se vai o último contacto co balón e demais. E me deixa, ahora que satisfeito, porque creo que, bueno, os partidos non sempre van a salir como un quere, a veces os rivales plantean situacións como o Xolangreo moi incómodas e temos que ser capaces de sumar, e creo que hoxe, pues, eso, portería a cero, o equipo generou quizás mellores ocasións do partido, estivo Bergantiños e creo que fomos capaces de seguir sumando, non? Moitas destes partidos, sobre todo equipos con xogadores xóvenes, bueno, pues, como que temos nós, pues, os perden por ganas por excesivas ganas de ganar, ou esas ganas de poder facer o primeiro gol que abra o partido. E creo que dentro deso, pues, mantivemos a orden, fomos un equipo inteligente, esperamos o noso momento, incluso creo que o tramo final foi moi bo e nos acercou tamén a ganar, co cual creo que hai moitas cousas positivas a aprender, porque creo que este é un aprendizaxe e sobre todo, pues, darlle valor ao punto, porque o Langreo me parece un equipo que bueno, está na zona baixa, pero outro día con o Racing de Ferrol tamén demostrou esa competitividade e evidentemente creo que vai ir a máis porque ten futbolistas e a capacidade de competir para ir a máis. Un punto que nos hace dormir por segunda semana consecutiva en puestos de promoción de ascenso. Sí, bueno, sobre todo valorar o punto, porque o resto de equipos tamén non foron capaces de ganar, ¿no? En diferentes contextos. Entonces, creo que eso, cando non se pode gañar, se di moito, non? E creo moito en eso. Cando o partido non se gana en 80, 85, pues tamén hai que ter cuidado con que non se perda, e creo que o seu equipo foi inteligente e me gustou a madurez, non? E despois moitas cousas positivas, sobre todo que analizamos que máis alá do cuarto posto, que evidentemente a estas alturas é algo que nos gusta, pero anecdótico, o equipo no balón parado defensivo pues, estuvo moi ben, bueno, creo que no xogo directo ante un equipo con especialistas estivo ben, bueno, creo que das primeiras xornadas hasta o de agora pues, se ve unha evolución naquilo que quizá pues, nos facía sufrir máis, e iso a mí é o que máis me gusta, máis alá do cuarto posto, que tamén nos gusta, evidentemente, canto máis arriba mellor, e sobre todo cantos máis puntos mellor, e por eso creo que este punto vamos a valorar moito, sobre todo se somos capaces de ganar a semana que ven en Abegondo. Muchas gracias.